Moi bo día, benvidas e benvidos a estas segundas xornadas organizadas pola Academia do Teatro Galego no Pazo de Mariñán. O ano pasado fixen moito fincapé en que eran as primeiras, este ano quero facer moito fincapé en que son as segundas, porque a vontade da Academia, por suposto, converter isto nun bo costume para todos. Como sabedes, a vontade da Academia tamén é convertérmonos na casa de todas as persoas que formamos o tecido teatral neste país. É un espazo de debate, de reflexión, con calma, con complicidades. Que mellor espazo que este, o Pazo de Mariñán, que é un espazo que se presta ás complicidades, por suposto. Estou pensando baixo os camelios, xa sabedes, unhas batallitas. E a reflexión. Entón, aquí, por suposto, agradecer a complicidade da Deputación da Coruña coa Academia, que nos presta este espazo, e tamén a complicidade da Agadic, que este ano tivo a ben, con alegría, espero, sumarse á organización destas xornadas. Van ser días intensos. Eu particularmente estou moi satisfeita do grande número de programadoras, programadores, compañías que se apuntaron para debater sobre algo tan fundamental como é a distribución. E tanto no primeiro congreso que organizou a Academia como nas primeiras xornadas hai unha expresión que de cote se repite, que é novo paradigma. Eu creo que estamos nun punto agora mesmo a nivel social, por suposto, claro, a nivel cultural, onde é necesario procurar novos paradigmas, porque non hai que desbotar todo feito, pero xa temos bagaxe suficiente como para saber que funciona, que non funciona. Entón, ben, fagamos tamén propio un novo paradigma que é o da cooperación e a da complicidade. Moitísimas grazas a Natividade e a Sutil, por suposto, e a Carlos, que foi un dos que máis traballou xunto con Pili e Xavi para organizar estas xornadas. Moitísimas grazas polo voso apoio, pola vosa colaboración, e sen máis, por non alongarme moito, porque non cadra. Pásolle a voz a Natividade. Bo día a todos e a todas. Presidenta da Academia Galega de Teatro, presidente da Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural e director de Agadic. Bueno, para min é un inmenso prazer estar hoxe aquí como diputada da área de Cultura na inauguración destas segundas xornadas organizadas pola Academia Galega de Teatro, que estamos encantadas de participar e de colaborar. Unhas xornadas que durante esta fin de semana achegaránnos a reflexión, a visión dos profesionales, onde se ofrecen distintas realidades que unha vez máis, con este diálogo, poderedes ser chave para desenvolver este proceso reflexivo ao mesmo tempo que é tan necesario, onde todas e todos os actores involucrados poderedes pasar a acción. A importancia da existencia de espacios como este, como a Academia Galega de Teatro, enfocadas na promoción, na exhibición, na educación das artes escénicas, que dan lugar a este foro de intercambio que buscan reivindicar outros modelos, buscar novos escenarios e así ser máis competitivos, máis innovadores e manter esa continua evolución que é tan necesaria en todas as disciplinas e tamén no sector. Este diálogo é característico nos axentes culturais, que non é novo, e nas artes escénicas, por ser un proceso dinámico que busca tamén fomentar a colaboración, a comunicación, pero sobre todo a reflexión crítica. Son tempos de novas estrategias, de novos conceptos, de novas ferramentas. Tocará fortalecer uns e desaprender outros, sensibilizar, concienciar, son palabras clave.
xunto con descentralización, democratización das políticas culturais, permitindo así unha maior participación e tamén representación. A importancia da interacción e da co-creación, de xerar sentido de pertenencia nos públicos, de transformar o espectador, de empoderar e facer del un axente activo. Son tempos de residencias artísticas, de buscar espazos de apoio á creación que permitan aos artistas traballar no territorio e mediando cos públicos. É tempo de sumar e de ampliar máis fontes de financiamento, sin reducir a dependencia dos fondos públicos. Son tempos de creación de redes e plataformas, de conectar axentes culturais para facilitar o diálogo e a colaboración, permitindo a compartición de recursos e a coordinación de esforzos. Son tempos de iniciativas de cooperación externa e internacional, de fomentar o diálogo a través das ideas, das experiencias e de poñer en valor a diversidade cultural, a nosa. Formación, captación, inclusión e mediación de políticas culturales garantindo necesidades e perspectivas das partes involucradas. Sei que son palabras chave que estou segura que vades a afondar e que vades a traballar nos vindeiros días, tendo en conta o papel tan transformador que ten o teatro como axente de cambio social nas artes escénicas, coa súa capacidade de abordar temas sociales e culturales relevantes. Estou segura que estas xornadas van a ser moi productivas. Así que moito éxito e tamén, sobre todo, que disfrutedes moito. Moitas gracias. Moitas grazas. Pasolle agora o micro, literalmente, a Jacobo Sutil en representación da AGADE. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Para a Xunta de Galicia, en concreto para a Axencia Galega das Industrias Culturais, é un exercicio de responsabilidade e de alegría contribuir a facer realidade as iniciativas que parten dos colectivos que vertebran o noso sector cultural. Sobre todo, cando os seus proxectos conflúen nos nosos mesmos obxectivos de impulsar e favorecer os distintos ámbitos das nosas manifestacións culturais, por canto poden achegar de positivo na súa relación tanto cos axentes profesionais como con toda a cidadanía. Facémolo, ademais, sendo conscientes das oportunidades que se nos brindan a través do magnífico e necesario traballo das asociacións profesionais galegas que operan nos distintos eidos das industrias culturais e no marco aberto de colaboración continuada con elas. Así, temos en conta e contribuímos a favorecer moitos programas que se nos propoñen e que van desde contidos relacionados coa capacitación ou formación individual ata as convocatorias de premios e recoñecementos, como incentivo para a creación, ou mesmo a organización de foros de debate sobre asuntos nos que compre afondar ou, cando menos, deterse a reflexionar. Este último é o caso das xornadas preparadas pola Academia Galega de Teatro, xunto coa Deputación Provincial, neste lugar tan propicio para o encontro como é o Pazo de Mariñán, testemuña de tantas outras conversas importantes para o noso desenvolvemento cultural e artístico. E o tema proposto, o das programacións teatrais galegas, non pode ser máis acaído, tanto pola oportunidade como polo debate de fondo que nos brinda. Pola oportunidade porque, como moitos e moitas saberedes, vimos precisamente de pechar esta mesma semana un curso de temática similar organizada coa Asociación de Sestores, polo que pasaron, con dobre formato en liña presencial, 23 persoas expertas no deseño de programación escénica e máis dun cento de alumnos e alumnas. Un curso que nos sorprendeu moi gratamente polo interese suscitado, en canto a número de persoas inscritas e tamén polo nivel de coñecemento e xenerosidade á hora de expoñelo por parte dos profesionais que se encargaron de impartilo. Estas jornadas da Academia procederán tamén en tempo a mesa coloquio que desenvolveremos o vindeiro martes día 28 dentro de Galicia Escena Pro, mercado coorganizado coa Asociación Escena Galega, baixo o título Os retos dunha programación cultural profesionalizada. Son, como digo, tres iniciativas diferentes na forma, pero cun denominador común no fondo, que o interese por botar unha mirada pausada a todas as vertentes que inciden e condicionan os xeitos de programar os espazos, circuitos e festivais galegos. O galla que esta coincidencia temporal redunde nunhas tomas
en consideración certeiras e oportunas que nos axuden a avanzar en común no obxecto que estamos a tratar. Como vedes, 3 xornadas tratando o mesmo tema, colaborando con 3 asociacións diferentes. Tamén gostaríame destacar a relevancia do debate de fondo, porque non se ten que escapar que o xesto de programar un espectáculo, tanto se nos tinguimos ao eido teatral como a calquera outro, suma unhas implicacións moi importantes, que trascenden con moito o mero feito de pechar unha determinada contratación artística. Estamos, de algún xeito, a considerar tipos de propostas cara a cada público, a intervir moitas veces na continuidade da actividade de moitas compañías, a posibilitar a difusión de determinadas mensaxes ou causas sociais cara ao público. Por iso é de crucial importancia que ese labor de programación se faga coa máxima solvencia, responsabilidade e compromiso cos nosos valores. E todo o anterior tendo en conta, por suposto, a multiplicidade de casuísticas do noso territorio en canto a tipoloxías de estruturas ou compañías profesionais dunha banda e de concellos, espazos e proxectos culturais doutra, como moi ben reflicte a propia estrutura destas xornadas deseñadas pola Academia de Teatro. Temos distintos tipos de compañías e distintos tipos de espazos que as acollen, pero nesta relación interveñen outros moitos factores socioeconómicos e mesmo xeográficos. No caso de Galicia justifican sobradamente o foro que a partir deste momento estades a punto de compartir e construir. Moitas grazas por formar parte del, cada un desde a súa posición, para que entre todos poidamos avanzar na difusión da nosa cultura do mellor xeito. Por parte da Axencia Galega das Industrias Culturais, imos prestarlles toda a atención aos resultados do curso e tomar nota do que suceda, para seguir respondendo ás necesidades que se detecten desde o sector, sempre cunha vocación de mellora continua. Moitas grazas. Moitas grazas, Jacobo. Agora cedolle a palabra ao gran Carlos, presidente da Asociación de Xestoras Culturais de Galiza. A ver se o dixen ben desta vez. Asociación de Profesionais... Eso, da xestión cultural, nunca o digo, Asociación Galega, xa ninguén. Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural. Moi ben. Bueno, pois bo día a todas e a todas. Un placer estar aquí de novo no Pazo de Mariñán e acompañado excelentemente por esta mesa, con Natividade, con Jacobo e con Inma. A verdade é que, claro, me chego en condición de presidente da Asociación de Xestores Culturais, como membro da Academia, como programador, teño aquí unha faceta múltiple e diversa, e tamén como participante do equipo de traballo xunto a Xavier e Pili, que estivemos un pouco a artellar este encontro, esa convocatoria de programadores, programadoras e compañías. A verdade é que, como xa comentou Jacobo, isto ven super acaído porque estamos recollendo a inercia do primeiro curso que se fixo, que saibamos en Galicia, sobre diseño de programacións de artes escénicas, que foi unha idea que lle trasladei a él despois das conclusións que sacamos o ano pasado aquí na Academia. Pois asumín un pouco, dixo, bueno, pois collo o guante e ali me presento con Jacobo, que o acolleu, hai o que decir, de unha maneira maravillosa, participativa, proactiva. A verdade é que en ese aspecto nos desde a asociación agradecidos a que si fora. Foi un curso que, bueno, agora estamos xa co proceso de avaliación e de memorias, veremos que nos contan todo ese numeroso alumnado que, como tamén comentou Jacobo, nos sobrepasou o interese que despertou. O cal, bueno, nos ven a decir a necesidade que hai de coñecemento, de saber un pouco formarse, prepararse para deseñar dentro dun sistema tan completo e ben estruturado como é o sistema das artes escénicas en Galicia, como artellar as súas programacións para que sexan as que teñan un mellor impacto na sociedade. A verdade é que nos colleu así con gran sorpresa ese interese que despertou. Nós tamén estamos a compartir esa necesidade de reflexión que é o que vimos aquí sobre novos
ou mellos modelos que ao mellor non dan coallado en Galicia, un pouco tentando buscar a sostenibilidade tanto do sector, das propias compañías, como tamén dos propios programadores, nomeadamente os concellos, que son os que sustentan nunha gran medida as programacións. Pouca programación se produce en Galicia fora dos espazos municipais. E, como digo, se precisa reflexión, diálogo, escoita interesada e proactiva de uns aos outros e ver cales son as solucións. É certo que nos concellos, evidentemente, as solucións non pasan tan só pola man dos profesionais da programación, pasan tamén pola esfera política, que tamén debe ser sensible, consciente de como está a acontecer na sociedade todo o eido cultural e que medidas debe tomar a curto, medio e longo prazo. É certo que, moitas veces ese traballo aí é difícil, pero coido que facía falta tamén un curso de formación dos concelleiros de cultura para que souberan tamén que hai que facer coas programacións das artes escénicas. Pero, todo se andará e quizáis non toque a nós, os profesionais, que permanecemos durante moito tempo facendo ese traballo, intentar facer ver, entender cales son os modos e os xeitos que teñen que ter para evolucionar cara a un futuro mellor. Estou seguro que desta xornada imos sacar outras tremendas conclusións. Tede cuidado, que ali seguiremos traballando. Ali iremos con ela, pero que, cando menos se as acollen como as acolleron as do ano pasado por a nosa parte da Asociación de Xestores Culturais, pois encantado de que poidamos colaborar e construir entre todos un teatro e unhas artes escénicas galegas mellores. Graciñas. Ben, pois, moitísimas grazas, como as bandeiras xa sabedes que a mí me poñen, queda inaugurado este pantano.